Hoxe imos conversar con Necho e a súa afición aos páxaros. Necho, cando empezaste con esta afición aos páxaros? Bueno, pois esta afición empezou desde cando era pequeno, que sempre me gustaron os páxaros, e seguimos hasta hoxe en día. Necho, contanos cantos páxaros tes e como os consigues? Bueno, páxaros teño igual uns 30 ou 35, e os consigo mediante outros aficionados que intercambiamos e algúns se compran. Este, por exemplo, con este peinado tan chulo, é un páxaro africano que chámase un turaco Lady Rose. Este en concreto é unha femia. É precioso, verdad? A ver, Necho, contanos un pouco dos páxaros que tes por aquí. Vale. Estes en concreto son cardenales. Son páxaros que veñen de Sudamérica. Aquí temos unha parexa que se chaman dúculas pristinarias. Son un tipo de palomas da zona de Indonesia. Aquí temos outra parexa de turacos. Este é o turaco violeta. Este páxaro é un páxaro africano que é xa da familia dos calaos. Este concretamente é o calao trompetero. Aparte de afición con páxaros, Necho tamén ten unha dedicación increíble aos pitos. E o único que nos queda por dicir é que moitas grazas, Necho, por dejarnos entrar neste sitio gigantesco de pitos e nas aulas dos páxaros. Bueno, pois gracias a todos, un saludo aos goyaneses, espero que disfrutarais con o que os acabo de enseñar.